foi unha das carabelas de expedición García Jofre de los Aíndios, dirixida por Francisco de Oces e posteriormente por Diego Alonso de Solís, que se perdeu no Océano Pacífico en 1526. O Trinidad foi o buque insignia de Fernando de Magallanes na súa viaxe ás Illas das Especias. A diferencia do Victoria, Juan Sebastián Elcano, que regresou a España atravesando o Océano Índico, o Trinidad fracasou, xa que o tentou sen éxito navegar cara ao leste a través do Pacífico chegando a España.